aproveitábase a matanza e facíase o lume para secar o chourizo. E en torno ao lumiño, os abuelos contábanos historias. Eran unhas historias non escritas, eran historias que pasaban por tradición oral de unhos a outros e que ahora, desgraciadamente, pues, xa non existe, xa non queda nin abuelo, nin queda lareiras, nin queda nada. Unha pouquinha xente, eu neste caso, que me dedico a recoller estas historias, e contallas aos rapaciños aquí, fagolle lume, fago unha matanza para que os nenos veñan por aquí, e contallas historias do pico, pico, zarapico, os dediños da mau, que todos tiñan un nombre, e tradicións e lendas que se perderon na noite dos tempos, algunhas outras están se perdendo, e unhas moi pouquinhas perviven, gracias a xente que vai recollendo algo por aí. Era moi tradicional, as matanzas farse sempre en torno ao Nadal. E o día do Nadal era tradición na nosa familia xuntarnos todos, e en torno ao lumiño rezábase ya as ánimas por todos os mortiños que tiñamos na familia, e despois o abuelo contábanos cousas e dábanos castañas do canizo, que aquí non existe, que era o regalo de Navidad que tiñamos o neno naqueles tempos. Oxe, por as tecnoloxías e tal, os nenos veñen por matachinos con esas historias. Sin embargo, é moi entrañable o ver que cando lles contas unha historia ou unha cousinha, aprecian, olvídanse do matachinos e escoitan ti. O que pasa é que, desgraciadamente, os abuelos cada día están máis tecnificados ao mesmo sistema.